A imaxe que nos deixa o Paseo da Calzada estes días pouco ten que ver co que nos atopábamos na festa do Albariño de Cambados doutros anos. Esta edición a palabra festa cae do nome da cita e a programación redúcese ás actividades sectoriais. Sabedes que todas as demais actividades organizadas polo Concello, incluso as organizadas por outras entidades, se foron anulando e suspendendo porque entendíamos que era moi difícil cumprir esos protocolos que hai que cumprir realmente para priorizar a saúde da cidadanía. Por iso hoxe gran parte da atención estaba centrada no túnel do viño, no Salón José Peña. Hai unha amplia oferta de vinos e de vinificaciones, incluso vinificaciones especiales. Y nada, es un acto este de inauguración, pues un poco para que la gente más especialista y más que le gusta probar cosas diferentes, que pueda hacerlo con toda esta oferta que tenemos aquí. 178 marcas de 63 adegas diferentes son as que se poden catar nesta actividade, unha cita que se quixo manter a pesares das dificultades derivadas da COVID-19. Dentro das circunstancias tan especiais e tan complicadas que levamos vivindo meses e que estamos vivindo agora mesmo, creo que hai sinais de identidade que había que intentar non perder, e moito máis pensando nesa vertiente comercial e de repercusión económica que ten todo o que ten que ver coa enoloxía e coa denominación de orixen. Ter que empregar mascarillas, control de aforo, unhas medidas especiais, sobre todo de desinfección de mans e de distanciamento social. O certo é que segue a ser a mesma actividade de todos os anos, a xente pode vir a catar os viños albariños da denominación de orixe Rías Baixas e, sobre todo, ter a tranquilidade e a seguridade de que se van a cumplir todas as medidas e todas as recomendacións das autoridades sanitarias. Por iso este túnel será lixeiramente diferente ao de anos anteriores. O aforo está limitado a 65 persoas por sesión, con 4 diarias e desinfección entre elas. Na entrada do recinto hai persoal encargado de tomar a temperatura e rexistrar os datos dos asistentes. Ademais, tamén se tomaron medidas específicas no propio salón de catas. Esto es más que un túnel, nosotros decimos que es un circuito este año, porque va a ser un circuito en el que en vez de hacer zigzag en las mesas, vamos a hacer como un circuito para tener una entrada y una salida, para que siempre la gente tenga una misma dirección. Todo lo que es el programa de mesas y de bodegas que tenemos participando están en códigos QR que la gente la puede descargar sin problema. Y bueno, al tener una persona en cada mesa asistiendo al público, nos hace que nos formemos más en cada bodega, saber un poquito más las especificaciones de cada vino. Para un maior control sobre o número de visitantes, as persoas interesadas deberán realizar un prerrexistro na web do Consello Regulador, facilitando os datos de contacto. Unha vez acudan ao recinto, poderán aboar a entrada de 15 euros.